O GES de Valga morre en Valga. Caldas renuncia a asumir a súa xestión ante o risco de que no futuro haxa que subrogar os 12 traballadores despedidos coa extinción do servizo a finais de 2019. O alcalde de Caldas di que o seu concello non pode asumir o risco de contratar agora 12 persoas para reactivar ese servizo de emerxencias e que despois a xustiza lle obrigue a readmitir o cadro de persoal que había antes en Valga. Fala de que informes técnicos o desaconsellan para garantir a estabilidade económica do municipio. Podía suceder que unha vez que Caldas hubiese escollido os seus 12, judicialmente nos víramos duplicados en 24. Obviamente, eso transformaría a situación do ayuntamento, un ayuntamento financieramente moi sostible, en unha insostibilidade clara, non? Ademais, entende que sería trasladar o conflito laboral de Valga ao seu municipio. Si sendo contratados por Valga, montaron lío en Valga, en Caldas antes de empezar. Se o xuez lles dá razón na subcontratación. Que eu non sei quen ten a razón nin quen a deixa de ter, pero teñome que vacunar. O problema, di o alcalde, que sobre a mesa non estaba a creación dun novo GES senón da reubicación do de Valga. Nesta liña, o rexedor lanza unha nova proposta, partir de cero creando un novo GES pero mancomunado. Di que o modelo que xa funciona, por exemplo, en Nigrán. O lóxico é que se ubique na mancomunidade. Nós somos a cabeceira e somos, obviamente, os que máis teríamos que contribuir económicamente, pois seguramente no 50%, e o resto dos concellos. O que non pode ser é que prestemos un servicio gratuito a todos os demais. Nós hasta ahora tiñamos un non servicio, en realidad, unha cousa moi puntual, pero tiñámoslo gratuito, non ten sentido que ahora vayamos a asumir o de todos os demais. Rei recoñece a urxencia de resolver a cuestión, aínda que acusa a Valga de deixar a comarca descuberta renunciando ao servizo de forma prematura sen ter atopado antes unha solución. Indica que varios alcaldes da zona xa coñecen a súa proposta, ao igual que a FEGAM, a Deputación e a Xunta. Apunta que só lle pareceu mal ao goberno galego, polo que deixa a porta aberta unha comisión a tres bandas para buscar unha solución.